casa que tengo que anunciar. Hola amigos, hola amigas. O vindeiro día 2 de xullo en Moneixas habrá a foliada da memoria en homenaxe a todos os músicos represaliados e tamén a García Lorca, que é o autor do texto que vai representar a compañía Viravolta Títeres e que se chama A nena que rega a alfabaca. Estades todos e todas convidados. Non faltedes, e que medre a memoria. Agora xa podes seguir.